Esperamos que vos guste. Son preciosas y como tienes tantas, que se regalen unas mías escamas, pero ¿tú qué quieres? Venga, fuera de aquí. O peixinho sobre afastou-se moi asustado. Cuando se reunió con seus amigos, dice oyes o que lle contestará o peixe al coladero. A partir de aquel día, ninguén quiso volver a hacerle caso. E xa ni le miraban cando se achegaba a eles. Todos lle daban as costas. De que un día o peixe que vive a súa tantas escamas. Se de quen lle miraba. Agora era o peixe máis solitario de todo o océano. Un día, Arcoíris preguntoulle a estrela de mar: "Con guapo que son, por que non te gusta ninguén?" Non o sei, pregúntalle ao polvo octopus que vive na cova que hai detrás do barco de morar. Se cadra ten a resposta. O peixe arcoíris atopou a cova. Era tan escura que casi non se veía nada, pero de súpeto, no medio da escuridade, atopouse con dous ollos brillantes que miraban. As ondas contaban a todos. Se escolta o campo seco. Nada cada peixe unha das túas brillantes escamas. Entón, ainda que xa non sexas o peixe máis famoso do océano, polo menos estás moi cómodo. Pero cando o peixe arco da rena quiso contestarlle, Octopus xa desaparecera. Que regale as miñas escamas, as miñas preciosas escamas brillantes? De ninguna maneira, non. Como podería ser feliz sin elas? De súpeto sintió que alguén lle rasgaba a súa
e regalarse unha escama brillante. E que me iba a decir? Arcoíris repartiu xa súas escamas entre todos os peixes. Cada vez estaba máis contento. Canto máis brillaba a auga a súa alrededor, máis feliz se sentía entre os demais peces. Ao final, só quedou con unha escama brillante para él. Regalar a todas as demais, era feliz, tan feliz como xamais morreu. Ben peixarco da vela.